Un proxecto impulsado pola Xunta para o seguimento do sapoconcho europeo no complexo dunar de Corrubedo nas lagoas de Carregal e Vixán permitiu constatar avances na consolidación e crecemento das poboacións desta especie, nas dúas charcas nas que está presente. Segundo explicou a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez durante a visita que realizou a este espazo natural, os datos confirman que a poboación de sapoconchos mostran síntomas de crecemento. Así, segundo ela, detectáronse 16 exemplares novos en 2022 e outros 6 máis nas mostras realizadas dende abril deste ano. Segundo ela, a taxa de supervivencia estimada é dun 90% anual, valor que se considera elevado para esta especie que se atopaba en perigo de extinción. Esta é unha especie en perigo de extinción e é certo que ten inimigos e dentro deses inimigos pois están as especies exóticas invasoras e eu mando unha mensaxe e esa mensaxe é que coa nova lei de benestar animal que a partir do mes de setembro se proíbe totalmente ter esas especies que non as solten, senón que as leven aos centros de recuperación que ten a Xunta de Galicia, porque son un inimigo máis para especies en perigo de extinción, como é o caso deste sapoconcho europeo. O sapoconcho europeo foi reintroducido no ano 2004 na charca de Olveira por un grupo de investigadores da Universidade de Vigo, o mesmo equipo que agora se encarga de analizar a taxa de supervivencia dos exemplares presentes nesta zona, así como tamén a súa estrutura xenética. Nos últimos 20 anos a poboación foi medrando, tal e como permitiron constatar os seguimentos periódicos realizados dende 2010 e que mostran unha media anual de individuos recapturados de entre 5 e 14. Hai 20 anos reintroduciron neste parque natural o sapoconcho europeo. A partir de aí fixéronse distintos estudios e agora seguimos traballando da man e hoxe comprobamos in situ pois cal é a saúde do sapoconcho europeo, desta tartaruga. E podemos dicir que goza de unha moi boa saúde. Dende o momento en que se realizan pois dende analíticas, medicións e nos últimos tempos pois de mes en mes fanse as distintas comprobacións. Hai 20 anos introducíronse pois unha serie de individuos, podemos falar de 6, e agora mesmo pois o seguimento realízase nunha treintena, non, de machos e femias.